Algúns dos mellores carniceiros e restauradores do mundo teñen os seus ollos postos nun experimento que se está a desenvolver nunha explotación de vacún de Ames. Trátase do Fisterra Bovine World, un proxecto de cría en paralelo de 13 razas de vacún que xa está no seu treito final. O obxectivo é ver se a alimentación e o xeito de cría tradicional do gando de Galicia pode mellorar a calidade destas carnes de alto valor e prestixio. Imos ver cales foron as bases que deron pé a este proxecto e aquelas investigacións que quedan todavía por desenvolver. El é Yves-Marie Le Bourdonnec, un carniceiro gourmet parisino considerado un dos maiores especialistas en carne do mundo. E é tamén de algún xeito o inspirador deste proxecto gandeiro que se desenvolve en Ames dende 2016. A idea naceu ao ver un documental realizado polo francés que viaxaba por diferentes países á procura da carne perfecta. Describiuna como con pouco coláxeno, cun perfecto equilibrio da graxa e necesariamente saída dunha crianza natural. Percorreu o mundo tras dela e finalmente atopouna nun chuletón de rubia galega. Nese documental detectamos que había moitas imperfeccións, digamos, non era xusto comparar un animal de 7 ou 8 anos que ele había comido aquí en España con outros animais de Xapón como Ayu Ayu ou como os Angus americanos que probou ou algunhas razas que tiñan nada máis que 20 meses. Non era xusto probar unha carne prácticamente dunha novilla ou rosada con unha carne de vaca bella cerrada. Entón, un bo día, estando xuntos todos, pois decidimos por que non facemos o proxecto, pero a inversa, xa que Galicia dice que é a mellor terra do mundo para a cría, ou iso polo menos dicímolo nós, o por que non nesta terra facer unha pequena, digamos, un pequeno experimento. Traemos as 13 ou 14 mellores razas do mundo de vacún a Galicia, coa mesma idade, no mesmo establo, no mesmo lugar, con un sistema sostenible, donde se garantice o benestar animal, e fagamos unha alimentación absolutamente horizontal para todas, non, digamos. Os promotores deste proxecto dirixen unha empresa especializada en carnes de vacún de alta gama que compran e venden en todo o mundo. Con esa bagaxe comezaron a escolla das razas que querían poñer a proba aquí, así que buscaron primeiro as obrigatorias para os gourmets e logo ampliaron a aposta. Finalmente o experimento botaba a andar con exemplares de 13 razas distintas. O Ayu, porque xa é a carne xaponesa, xa é unha institución no mundo, o Angus, porque é unha das máis consumidas no mundo, en toda América, quizás, a rubia galega, a limiana e a cachena, porque son razas autóctonas de Galicia, necesitábamos ter por menos 2 ou 3 razas autóctonas, e despois nos deixamos asesorar, entonces empezamos a meter alguna cousa, sobre todo as razas británicas, pues, tanto a Galloway como a Hereford, que son vacas de gran tamaño, vacas de moito rendimento cárnico, e despois algunha exótica pequena, trouxemos a Dexter, porque como é a vaca máis pequena do mundo, digamos que é o pequeno poni, pois decidimos traela. Trouxemos a sayaguesa, recomendando por noso amigo Mario Nogueira, aquí de Galicia, tamén un criador de vacún, que nos recomendou traer porque era o tronco xenético máis antigo, tamén interesaba tela aquí para falar por de outra cousa tamén, non só ver a unha raza, as razas que houbese españolas só foran galegas. Digamos que fixemos un pouco de pupurri ao noso xeito, digamos, non? Ao noso xeito, pero todas as razas que hai son de un rendimento estupendo, excepto a Dexter, pero bueno, peso, calidad, conformación, todas son de gran rendimento, non? O elenco complétano a Frisoa, a raíña da produción de leite no mundo, a Simmental, tamén moi popular ao ter dobre aptitude cárnica e leiteira, a Highland, preparada para o frío e para escarbar na neve cos cornos e acceder ao pasto, e a Maronesa, unha raza autóctona do norte de Portugal. Elixiron ben as participantes e tamén o escenario das probas. Buscaron moito atadar con este espazo na parroquia de Trasmonte, en Ames, e é que querían que cumprira varios requisitos. Preferían recuperar unha granxa en desuso máis que instalarse de novo. Precisaban prado e bosque para deseñar distintas áreas e optimizar o confort dos animais, e querían, ademais, certa proximidade ao mar.
por o tema da salinidade, estar a menos de entre 15 e 20 kilómetros do mar e poder saber ou analizar se de verdade pode afectar, porque nós, hasta hoxe, a verdade que as vacas que mellor compramos sempre son todas de mariña, digamos, son as máis perfectas. Hai moito bo en Galicia, pero as máis perfectas, digamos, sempre son da zona de mariña, entón, teníamos un establo por aquí. As vacas están con veiga, bosque e coberto, andan a súa marcha, nadie lles exixe nada, están en plena liberdade, bueno, o noso fin era que estuvesen o máis cómodas posible, digamos, o sea, totalmente tranquilas, teñen pasto, teñen millo, teñen erva seca, un pouco, digamos, que non lle falte nada do que había antiguamente nunha casa. Os animais chegaron cuns 2 anos e medio de distintas partes do mundo, previo paso por un centro loxístico en Dinamarca. Con todas estas comodidades, adaptáronse estupendamente aquí. A atención ao benestar, o confort e a mantenza é escrupulosa e tamén facilita o manexo. Din que cubrir ben as súas necesidades reduce as competencias raciais e sexuais no rabaño. Tamén axuda que son todas femias, con 2 excepcións. Os guayús porque non atoparon xovencas coa conformación que querían e a rubia galega, que por xogar na casa está representada por 2 femias e 2 bois. Teñen unha zona de cama quente, áreas de sombra e comedeiros e bebedeiros repartidos de maneira estratéxica para que se movan dunha zona a outra e fagan algo de exercicio. Viven ceibos e sen estrés. Están sempre dentro e fora onde queren entrar. Se queren entrar van para dentro, senón están fora. Salan ao pasto, están debaixo do carballeira que temos aquí na finca tamén. A verdade é que se deron todos moi ben. Están viñendo 2 de cada raza, están sempre xuntos, os de cada raza están sempre xuntos pola finca. Xuntáronse todos, maravilla, non houve ningún problema entre eles. Tanto o chico que está aquí na explotación, como eu, estamos refijando durante os primeiros meses e tal, e moi ben. Adaptáronse perfectamente uns aos outros. O único que non teñen aquí é produción propia de forraxes, así que compran o alimento noutras explotacións. Ademais destes pasteiros, comen silo ou feo de cereal e millo en forma de grao húmido, todo producido en Galicia. Levan aquí algo máis de 2 anos e nestes últimos 3 meses fixeron lixeiras modificacións na dieta para darlle un mellor remate á carne. A idea é prescindir da dose de concentrado habitual nas fases finais da ceba e substituíla polo pastone. La composición ahora mismo de la ración serían pasto o hierba verde en pesebre. Están con unos 15 kilos de lo que es el silo del cereal y luego estaríamos entre 8 o 10 kilos de concentrado en base a grano húmedo. A mayores trabajamos con lo que son aditivos naturales. Utilizamos bastante probióticos, prebióticos. Es fundamental el tener muy buena sanidad de panza porque son animales que al final los estamos llevando no al extremo, pero a unas condiciones bastante altas de lo que son cebos. Ahora mismo estos animales ya estarían rematados y estamos en una fase de lo que es un remate de mantenimiento. En esta derradeira fase da ceba o que buscan é o amarelamento da graxa nas canais. A graxa amarela é unha das características máis veneradas entre os amantes da carne porque se entende como sinónimo de calidade e de alimentación natural. O certo é que hai distintos factores que influen nese amarelamento. Vacas nacidas en la misma explotación, criadas de la misma forma y alimentadas de la misma forma, pues hay algunas que salen más amarillas que otras, de tal manera que tenemos un factor genético, y luego vía nutrición sí que podemos hacer alguna cosa. No simplemente lo que son los amarilleos los conseguimos en base a forrajes altos en leguminosas, praderas con trébol, o trabajando con alfalfas ovezas, trabajando con leguminosas, y lo que sí en base a aditivos naturales, aceites esenciales. Ahora mismo el nivel de engrasamiento que tienen también estamos utilizando lo que son protectores hepáticos y poco más, es muy sencillo y todo natural. O traballo aquí está prácticamente rematado e axiña poderán extraerse as primeiras conclusións deste proxecto de cría en paralelo. En pouco menos dun mes comezará a gran final, as probas físico-químicas, visuais e organolépticas que decidan que razas subirán ao podio. O primeiro test vai ser un test visual,
donde se analicen as conformacións, color da grasa, capa grasa, grasa interna, infiltracións, color da carne, texturas da carne, todo isto nos vai facer a Facultade de Veterinaria en Madrid, vamos a facer uns pequenos análisis tamén, e despois, 45 días a posterior desta cata, vamos a facer unha pequena maduración dos lomos, digamos 45-50 días de maduración, a todos igual, é verdade que é un pouco injusto tamén, porque hai animais que van precisar máis e outros un pouco menos, pero bueno, non hai outra forma de facelo que facelo todo xunto, e vamos a facer unha cata gastronómica, digamos. No xurado destas probas estarán figuras de gran prestixio no panorama internacional das carnes, clientes de Discarlux e especialistas que seguen o proxecto Fisterra Bovine World dende que botou a andar. E é que, ademais de achegarlles unha experiencia directa para aprender sobre os factores que inciden na calidade da carne, esta andaina ten unha enorme proxección comercial. Profesionais do mercado gourmet, da restauración ou da comunicación, ensinantes e estudantes de centros de formación e coñecedores e afeccionados á boa mesa pasaron por Trasmonte para constatar o noso saber facer gandeiro. Os animais están moi ben mantidos, penso que é polo saber facer que hai nesta rexión, o saber facer na alimentación dos animais. O que hai aquí é único en Europa, alimentar os animais así, quero dicir, con produtos moi variados e de orixe local, unha alimentación 100% natural. A espera das probas que están por facerse, xa teñen clara a continuidade desta explotación experimental. Saben que a rubia galega vai estar sí ou sí, que probablemente deixen representación doutras autóctonas galegas e que o resto serán exemplares das razas que logren mellores puntuacións. Teñen as instalacións arrendadas por 15 anos e contan manter aquí un rabaño duns 50 animais para seguir aprendendo dos factores que influen na calidade da carne. Están convencidos de que este pode ser o mellor lugar do mundo para iso e saben que hai demanda para esta produción no mercado gourmet. Estamos instalados nas mellores carnicerías de Europa, non todas, pero en moitas das grandes carnicerías de Europa, en moitos dos grandes restaurantes asadores de Europa, en moitos estrela Michelin, digamos, de Europa tamén. O sea, temos un público fiel, alto, de gran calidad, que non lle importa o precio, que se realmente o que buscan é unha calidad, un ben-estar animal, xa se exixe bastante este tema de que as granxas sean sostenibles, que sean granxas de pequenas explotacións, en liberdade. Por que non demostramos que en Galicia pode ser o epicentro mundial da cría de gando? É dicir, oye, pois agora que a xente se anime, e non só coa rubia galega, sino con outras razas que son moi rentables, que teñen unhas carnes estupendísimas, que xa veremos agora cando acaba o proxecto, para nós cal é a que mellor se adaptou aquí, e cal é a, digamos, cal é a o mellor metabolismo que sucede en cada un dos animais, pero por que Galicia non pode ser un epicentro mundial de vacún e facer de Galicia, digamos, a zona cero de todo isto? Aquí están postos os ollos dos compradores máis selectos de Europa e temos todas as condicións para abastecer esa demanda. O clima, a terra e o sistema de cría tradicional son vantaxes competitivas que temos e que queren facer valer no mercado. Mais alá das conclusións que se tiren deste proxecto en canto á comparativa entre razas, a experiencia do Fisterra Bovine World serve para poñer o foco no noso potencial gandeiro.